Seguimos en este Vigo Debate, estamos aí enfrascados con el tema del plan Xeral, vamos a dejarlo Laia a Carlos que tamén den su segunda ronda de opiniones. Laia. Bueno, eu facía referencia antes Calviño a aquel plan xeral que afrontaba unha segunda ronda e decía que aquilo si era unha barbaridade. Non quería entrar nesa cuestión, pero xa que o sacou, con esa ronda, ese plan xeral tiña un consenso ciudadano increíble. Os únicos que non estabades de acordo con esa cuestión era o PSOE. Consenso co plan da ronda? Sí, había un consenso tremendo. En todo caso, incluso a Xunta, que era María Xosé Caride, a conselleira, digamos, as pegas que lle puxo eran puntuais que podían resolverse. Incluso que tomara o mando posteriormente ao goberno que había nese momento, podía, con aquel traballo que estaba feito, sacar adiante un plan xeral. Dito isto, dice Xulio que se visitaron asociacións de veciños. Eu sei que se foron de visita a asociación de veciños aquelas que desde que goberna Abel Caballero se teñen de man, porque desde que goberna este alcalde realmente o movimento veciñal se desfarelou, porque non se lle presta atención, porque se boicotea en moitos casos e porque solamente se potencia aquel que é beneficioso para os seus intereses, é dicir, aqueles que lle van a aplaudir, non que lle van a presentar problemas ou lle van a facer algunha crítica, etc. Entón, se fixeron visitas, pero as visitas non quere decir que se fixera un traballo de diálogo con todas as entidades, en este caso veciñais, para poder coñecer esa cuestión. Eu dubido que se isto se fixera, o problema que suscita o vial famoso de Beade, Valadares, Bembrive, porque son as tres parroquias máis afectadas, que non tiveran posibilidades de resolución. Eu creo que unha pata fundamental de resolver os problemas de Vigo é o talante que ten o alcalde de non contar coa cidadanía, de como teño esta maioría absoluta, eu fago e desfago a miña vontade. E ademais eu diría que incluso sen contar moito con esa maioría coa roupa. Eu diría eso. O tema do vial e a donde quere chegar Calviño con a historia do tema de Beade e a discrepancia da Xunta e Concello. Era o que decía antes, se tú fas un proxecto de plan xeral e tes que chegar a acordos con outra autoridade superior, neste caso a Xunta de Galiza, o lóxico é que teñas esa negociación previa, sobre todo cando algunha proposta das que tú fas en este proxecto no proxecto de plan xeral, entra un vial que ten que ser costeado por unha entidade e por outra, é dicir, por unha administración municipal e por a administración da Xunta. Entón, o lóxico é que antes que tú presentes eso na Xunta de Galicia como tema feito, tú verás feito unha negociación. É dicir, bueno, isto ten que ser así, e, polo tanto, ese diálogo que digo eu que falta, e que non falta porque non sexa oportuno, sino porque non se quer dar, porque se cree que é máis rentable a confrontación. Pero, volvo a repetir, mentras nos confrontamos, os problemas de Vigo están sin solucionar. O plan xeral non solamente resolvería asuntos puntuais como se comentaron antes, ou o tema da vivienda pública, etc., sino tamén a, digamos, a estruturación das zonas para a nosa industria. É dicir, é algo que se necesita resolver tamén o plan dos polígonos industriais, etc. É dicir, que son moitísimas cousas. A construción está parada. Eu non son amiga do ladrillo, pero unha construción parada nunha cidade como Vigo tampouco é unha cousa positiva. E todo eso porque non temos un plan, a pesar de ter esa maioría absoluta que ten o alcalde Abel Caballero. Veña, Carlos, pechamos este debate, que va a estar relacionado co seguinte punto, creo, pero bueno. Non, por miña parte, brevísimo. É dicir, para min o plan xeral non é únicamente o tema do vial. Para min o plan xeral é que aproveitemos este tempo electoral para situar a Vigo e as necesidades de Vigo e o futuro universal de Vigo, verdad, nun novo nivel de participación metropolitana con un enriquecimiento global e metropolitano, verdad. Ese é o papel do plan xeral neste momento, deste plan xeral histórico. Non se queda únicamente sendo moi importante o tema do vial, o tema... Xa?
Bueno, pois, a ver, Manuel, pero breve, por favor, porque... Breve. Se para eso sí, bueno, tamén. Que non hai máis que un responsable que é o goberno da cidade e, dadas as condicións da autocracia que caracteriza o señor alcalde, como apuntaba Olalla, Que pois aburrido o responsable sodes. é o señor alcalde. Bueno, Pero que como falamos do vial, quero dicir dúas cousas. Primeiro, aquí temos a contradición do goberno e do señor alcalde. Por unha parte, electoralmente, é moi rentable criticar ao goberno da comunidade autónoma. Eu non estou aquí para defendelo, por suposto. É dicir, xunta culpable deste mal e de todos os males porque temos unha deuda de non sei canto. E por outra parte, despois de criticar, dice, e agora ven e financiame este vial que transcurre dentro do término municipal de Vigo. Hombre, vamos a ver, ao millor, se se buscase o consenso tamén ca administración autonómica, se podía chegar a solucións de outro tipo. O que non podo é estar dándoche sopapos todo o tempo e despois tratar de decir, ahora pagas tú. Como dixo onte o señor Garamendi, yo te invito, Carlos, e pagas tú. Muchas gracias. Quen ten a obriga de diseñar esa futura cidade, de facer o plan xeral, é o Concello de Vigo. Quen ten a obriga de poñer e diseñar ese vial en función das necesidades de Vigo e de Galicia é o Concello de Vigo. Cando vai esa primeira proposta é cando se dialoga coa Xunta. É cando se fai chegar, precisamente, necesitamos este vial. Este vial cumple coas condicións que se teñen considerado para que a Xunta o subvencione tamén, como é que fai un servicio non só para o Concello, sino de carácter moito máis ala que metropolitano, galego. Os cumple ou non? Eu din argumentos de abondo, o plan xeral está absolutamente claro que ese é un vial de necesidade para toda Galicia e para todo o que ven de Portugal e de Ourense. Se non se entende así, entón, que xustificación ten que a Xunta diga que eso non vai connosco? Pois a de sempre, Carlos. Sempre poso acento no tema metropolitano. Por suposto que o plan considera algo que é unha realidade, que non é unha realidade institucional porque a Xunta non quere. No, porque que non o é unha Concello de Vigo realidade tampouco quere, porque non lle interesa a área metropolitana. Porque o parou a Xunta de Galicia e punto. Estamos na mesma, estamos nun tema no que para loitar contra o 70% de votos dun alcalde se entende que a única maneira de que vayan adiante as posibilidades pequenas que ten o noso grupo é quebrándolle as pernas ao alcalde. É a única posibilidade, é o único que está a facer a Xunta de Galicia respecto ao Concello de Vigo. É o único, lle preocupa crear problemas ao Concello de Vigo para que os resultados electorales pois os podan defender un pouquiño e, sobre todo, ver se recuperan a Diputación, como estamos a ver coa súa pretensión de resucitar a vellos eses alcaldes para que, a ver se sacan un pouquiño daqui e outro dalá, para ver se compensan e recuperan a Diputación. A ver se algunha vez en España suprimimos as diputacións que son vellos residuos do siglo XVIII. O que está claro é o seguinte: o cidadán de Vigo ten algún problema co plan xeral de ordenación urbana? Non. Que dice? Non ten problema. Os feixes de alegacións. Non hai ningunha motivación profunda en contra deste plan xeral. Hai unha pequena minoría afectados que sempre existirán. E o asombroso é que nun plan dunha cidade tan conflictiva e tan loitadora como é a de Vigo, e logo os feixes de alegacións fixéronos por placer. Bueno, a ver, todo o mundo quere construir a súa felicidade. Hai moito literato. Hai que seguir avanzando. Hai moito literato frustrado nesta cidade que como non ten que facer, dixo, pois voume dedicar a escribir facéndolle unha alegación ao plan xeral. Querido presentador, estos dos señores son dos cronófagos. Tienen el concepto de la cronofagia cada vez que vimos aquí. Y esta señora Maixeu, verdad, estamos caladiños únicamente. Pero, Carlos, si sois todos contra mí. A ver, quería entrar no tema que me estás pidiendo, falades desa falta de diálogo co alcalde, coa sociedade civil,
pois precisamente a sociedade civil a través dunha serie de colectivos pois maniféstase este domingo na Porta do Sol. Están, por exemplo, os traballadores de Vitrasa, os ninguéns, os afectados do vial de Beade, vecinos de zona centro que se queixan do tema do Nadal, Vigo Histórico, en fin, hai unha amalgama de diferentes asociacións que din que queren ser escoitados e que non pode ser, que non atopan ese diálogo bilateral e dende o goberno local di que acusa a estas asociacións de estar infiltradas por representantes de outros partidos políticos. Entón, me parece tamén un debate interesante, así que veña, vamos con este lado da mesa. A ver, Carlos, comezamos contigo. Como ves esta... Por favor, ela primeiro. Bueno, pois veña, Olaya. Bueno, a mí me sorprende que se diga que hai grupos políticos que están, como se dice, infiltrados en eses colectivos, porque eu son unha persona sorprendida porque eses colectivos estén movendo, mobilizando e requerindo esa necesidade de diálogo que eu insisto, non? A mí me sorprende porque pensaba que era a miña opinión, en todo caso moita xente da organización a que eu pertenezco, aínda que non este activa políticamente, pero que pensamos efectivamente que Vigo está carente precisamente deso, non? E a mí me sorprende que haxa neste momento un grupo tan grande de colectivos e diverso, porque son grupos que están relacionados con políticas sociais, como é o tema de ninguéns e a atención ás persoas desprotegidas, ou que necesitan máis protección, como son entidades veciñais, veciños concretos que están afectados por cuestións concretas como os de Vigo Centro, etc. E que todos acusan do mesmo. É dicir, temos problemas, queremos plantexalos, queremos buscarlle solución, pero o alcalde non nos quere escoitar. Porque o alcalde non quere escoitar a ninguén que lle poida plantexar un problema e só quere escoitar a aquel que lle vai a aplaudir, nada máis. Ese é un problema para a cidade, é un problema que esconde, ademais, cantidad de situacións que requiren solución e que non se lle dá precisamente por eso. Carlos. Vigo como cidade é como diría, é un produto cultural, é un produto político, e como tal Vigo se manifesta, sectores importantes, ou máis grandes, máis pequenos de Vigo, maniféstanse, pois como en París, onte 2 millóns e pico de personas, verdad, por o tema das xubilacións, ou en Madrid, verdad, contra a política sanitaria da señora Ayuso, magna señora representante de unha universidade como la Complutense, es decir, as cidades maniféstanse porque son cidades políticas, porque hai organizacións, e aí non podemos falar de xente que este infiltrada, pretende levar bandeiras ocultas, terroristas, etc. Iso é o grandioso de unha cidade, o poderse manifestar, que se manifestan a favor dun transporte público colectivo, que se manifestan a favor dunha sanidade pública colectiva, dunha sanidade moito mellor, verdad, que a que temos neste momento en Galicia. Evidentemente que sí. Eu irei a esa manifestación tamén. Así, para estar presente. Bueno, a ver, Manuel, logo te deixo a ti, Xulio, para que vaya recopilando todo, ¿no? Vamos a ver. Vigo ten, ademais de ser unha cidade fermosa, que xa o era antes de chegar este goberno, por suposto, pois é unha cidade viva. É unha cidade, curiosamente, policéntrica, é dicir, o Calvario, Teis, Bouzas, as Travesas, son... non sei, centros de vida colectiva que se pon de manifesto pois en numerosas institucións, no xeito de levar a vida, mesmo na zona onde se agrupan amigos e amigas para tomar un viño ou para quedar ou para conversar. Xa que logo, eso, desde o punto de vista do goberno, ten moitos inconvenientes. Porque ten moitos inconvenientes, porque hai que atender a todos esas áreas que decir que aí están infiltrados do BNG, de Esquerda Unida ou de Podemos ou do PP, a min, dito con todo o respeto, me parece un solemne disparate, pero un solemne disparate. É unha excusa que non ten fundamento, non ten nin pés nin cabeza. É lógico que
que os traballadores de Vitrasa estén preocupados por a súa situación. É lógico que as persoas que tuveron que sufrir durante todo este tempo das festas navideñas pois os inconvenientes de entrar con dificultad na súa casa, o risco de si pasaba algo nunha ambulancia tardase en chegar, etcétera, etcétera. Bueno, por qué? Pois simplemente porque as festas de colla que sufren os de colla durante o tempo duran unha semana, e os San Fermíns en Pamplona duran unha semana. Aquí alargouse moito máis tempo. Eu non o critico, o que critico é a falta de previsión, a falta de un plan, e a mentira cando se dixo hai un plan que funciona moi ben, e logo o día seguinte ou 2 días despois dixeron non, o plan é este. Por lo tanto, é lógico porque non hai diálogo, porque non hai participación cidadá. E isto motiva que a xente aguante un tempo, pero logo rebente, explosione. A ver, Xulio, que resposta? Ben, o primeiro, eu absolutamente un total respeto aos manifestantes do domingo, a todas as organizacións convocantes da manifestación. Vigo, en efecto, é unha cidade viva, pero tamén é unha cidade que está prácticamente como unha Cuidado. persoa ao redor do proxecto de cidade que ten o alcalde. O demostran os 3 anos, os 3 mandatos, os 3 anos e pico deste mandato, o amosan cando realmente podemos lembrar a historia de movilizacións en Vigo en contra dos gobernos municipais, empezaríamos a sacar movilizacións por un tubo. Neste caso, con este goberno, é que prácticamente non hai movilización algunha. Eu que me lembre deste último período, por non remontarnos Este último período ten unha pandemia que tamén pode influir, Sí, bueno. Pero levamos cantos anos? 13 máis 3 era, é dicir... 16, sí, digo desta que dis recentemente, digo, o son resto. 15 anos ao redor dun proxecto de transformación desta cidade no que hai prácticamente unanimidade na cidade, como amosan as eleccións e como volverán a amosar estas novas eleccións. É dicir que, lembrándome manifestacións, lembrome o tema do barco en Colla, que eu estou asombrado do maravilla que é, porque non o pode ver máis xente, non pode haber maior homenaxe a xente do mar e a ese tipo de barco, etc., que quedou absolutamente difuminada. Despois, respecto ás cintas transportadoras da Gran Vía, que se tiraban os árbores, que o verde desaparecía, o verde non desapareceu, eu creo que hai incluso verde demais, pero bueno, non me lembro o tema dos afectados, entre comillas, pola pouca música e polos trastornos de tráfico ao redor da Navidade, que se ve compensado coas grandes repercusións positivas. Perdona, querido Julio, parece que estás aquí defendendo algo que bueno, aquí non hai fobia contra o alcalde, aquí non hai fobia eu estou facendo unha enumeración das movilizacións que ten habido en Vigo, non hai fobia, porque hai unha gran maioría no proxecto de cidade que representa o alcalde, que non quera entender eso e que non se entera do que falan as urnas, que é a que realmente reflexa si hai un acordo ou non con un determinado modo, xeito e maneira de gobernar. É dicir que agora se reúnan unha serie de asociacións, algunhas, como o tema de BEADE, que se pode entender perfectamente, son afectados directos, os da Navidade da Alameda, etc., por eso vai Carlos, seguro, etc., pero son realmente reducidísimas esos temas. Non hai os grandes temas, son afectados por temas sectoriais moi concretos, que nos decía moi Rafael pequenos, Portanet salvo Suárez posiblemente a excepción dos ninguéns, que sempre estuvo aí. E os ninguéns, que por certo, co seu líder tiven nos tempos de concelleiro unha relación fenomenal con ele, era o tempo no que se puxo o albergue municipal en Vigo, a única cidade de Galicia que ten albergue, que se preocupa realmente polos máis desfavorecidos, é o único concello que o ten, pero bueno, é certo, hai aí ese sector que está sempre reducido, pero é que non hai máis.
é que non hai máis. Por lo tanto, non apaga, están vámonos. as diversas asociacións de vecinos. Por que? Porque hai un acordo fundamental co proxecto de cidade que propón o alcalde e co que está a facer o alcalde. Poderíamos falar de montós desos aspectos que obviamente os hai enormemente cerráis positivos. las puertas a la participación ciudadana, cerráis las puertas a la participación ciudadana, están cerradas e las xeito ventanas. diferente de participar, é un xeito diferente. Mira, cando o alcalde ten un contacto directo cos cidadáns, como ti sabes, porque está permanentemente na rúa, en todos os sitios, en todas as asociacións, en todas as convocatorias. Está todos os días aí, e aí recibe as peticións, e aí ten o barómetro directo da cidadanía, o ten permanentemente. E cando nesta televisión ou nunha radio ou donde sexa escoita aos cidadáns e piden unha serie de cousas e aos 3 días esas cousas están resoltas, pois a xente está satisfeita. Eu son testigo dunha cousa. Mira, 2 luminarias na vía onde eu vivo en Coruxo tiñan problemas, a verdade é que levaban un mes e pico con problemas e non encendían e tal. A través da aplicación, miña filla falou con alumeado directamente e tardaron 2 días. O día seguinte non, o seguinte en poñer as luminarias. Si eso pasa a nivel tan concreto, por que a xente vai a protestar? Dende logo, porque se atendan as luminarias, non? E así 50.000 cousas. Vamos a deixar outra ronda. O teu entusiasmo encomiable, desde logo, o da cidade. Digamos que te a satisfacción da cidade é enorme. Pero mira, eu transmito esa satisfacción. Eu paso por Colla con algunha frecuencia, agora un pouco menos. Miña dona traballaba ali no entorno e eu nunca vin a ninguén aplaudindo, decir, oye, o barco aquí, que maravilla, tal, a xente a montón. No, aí non podemos chegar. A min, lamento dicirche que me recordache aquela ministra que decía que iba, unha das ministras do goberno de agora, non sei se era de Xusticia ou calera, que decía que iba no metro e que escoitaba falar da necesidade da reforma do Tribunal Constitucional ou do Consello Xeral do Poder Judicial. Xa non lembro ben, pero vaya. Aí pasouse un pouco. Aí creo que se pasou un pouco. Bueno, pois no tema... Conste que deberíamos de falar dese tema que é moi grave. Pero no tema de Colla, remato, eu a verdad é que non vexo a xente ali entusiasmada. Vas, a un lle gusta, a outros non, e punto. Bueno, a ver, Olaya, que... Quero decir que a mí me parece moi preocupante que unha cidade viva que se está a recoñecer nesta mesa, que é Vigo, unha cidade viva, sempre foi unha cidade viva, nestes momentos, a nivel de asociacionismo, a nivel de participación cidadán, non somente a participación que terían que ter os veciños co Concello, sino a participación barrial, a participación parroquial, etc., pois este nun momento tan desinflado, por decirlo de algún xeito, é dicir, que non é precisamente un momento onde os veciños e as veciñas estemos a participar da actividade social. E iso resta moitísima vida a unha sociedade. Iso fai que a sociedade viva de espaldas ao comunitario, ao que é colectivo, e, polo tanto, iso tamén implica a falta de participación no que pode ser a implicación política. E iso xunto con actitudes políticas totalmente populistas, onde tratamos de presentar o que a xente quere ver como bonito e esconder aquelo que non o é tanto, e o feito desta convocatoria do domingo, asociacións que están aí indican que efectivamente non é tanto, sobre todo, por exemplo, en política social e en necesidades de resolver os problemas de moitísimos cidadáns, porque se fala de cantidad de personas que solicitan a beca de libros, se fala da cantidad de personas que solicitan as becas de comedor, pero estamos a mes de febreiro e estamos a falar de cousas que terían que estar resoltas no primeiro trimestre do ano que xa pasou, e estamos a falar de que non están resoltas aínda, é dicir, que hai ese que dice Calviño de que todos están arroupando
de algún Porque xeito aquí hai as o becas, alcalde se cobran tarde, porque pero todo as o hai. mundo está calado, eso non quere decir que sexa positivo. Eso realmente quere decir que a cidadanía de Vigo está moi apalancada, está moi acomodada, sin preocuparse da actividade social, da actividade comunitaria, da actividade e da implicación política. E iso é grave para a democracia, porque que todo o mundo este alrededor dunha persona deixando facer sin máis espírito crítico, eso non é bo para a democracia. Eso realmente é un perigo grande. Eu diría que grandísimo. Carlos. Eu creo que está tocado, estamos caendo en repeticións, porque, querido Alaya, está repetindo que xa dixeche moi ben, que estou de acordo con elo, está repetindo o mismo Julio Calveño, co que repetiches antes, lo mismo que Monseñor, está repetindo lo que ya ha dicho hace una hora, verdad? Pero, sin embargo, hai unha cousa que no Plan Xeral de Ordenación Urbana, que é do que aquí se fala, non se fala en Xa pasamos ese tema, No, xo sei. Carlos, cariñosamente, estás trasnochado. Aquí Mira, Pero espera, que non remataches. Non me refero a eso. Me refero que desde Vigo, como representante dunha fachada atlántica no ferrocarril, que ben podíamos algún día tocar ese tema, verdad? É un tema que está totalmente pechado por moitas promesas que o señor Sebastián nos traiga ahora de Madrid, un experto en tema de ferrocarril, etcétera, como tamén está pechado el encajonamento del transporte de mercancías, como está totalmente pechado o tema do transporte público colectivo. Non son tonterías. Non son tonterías. Pero é que o que discrepo é que estén pechados, todo o contrario. Tiñamos previsto falar dese asunto, non nos dá tempo, obviamente, pero eu defendería absolutamente o contrario. Pero mira, eu compartindo o fundamental do discurso de Olaya, lle quero poñer un exemplo. É obvio que non hai unha gran movilización respecto aos temas que goberna o Concello, porque hai satisfacción co que está a facer o Concello. Non se pode un mobilizar nin participar en manifestacións en contra se un está de acordo fundamentalmente. Eso que está a pasar cos temas do Concello. Pero eu pondríate un exemplo de que a cidade de Vigo non está en absoluto morta. Todo o contrario, nos temas que realmente lles preocupa, se moviliza. Lle preocupa a sanidade, lle preocupa como está a primaria, lle preocupa como están os turnos, e está movilizándose permanentemente en temas como o sanitario. E cando sale, pois multiplica por 10 os manifestantes de Madrid, atendendo á poboación. É dicir, que hai unha resposta moitísimo maior. Por qué? Porque non está morta, está viva para os temas que realmente lle preocupan. Bueno, me dice que temos que terminar xa. Ha sido un placer. Podríamos ir outra hora máis, porque isto quedan uns temas pendentes por tratar, pero agradecer como sempre a... Volvemos. Eso, a Manuel Xulio, a Carlos Olaya, que estiven aquí con nos. Pero falará menos, Julio Calviño falará menos, ¿no? Intentaremos, le ponemos un cronómetro a próxima vez. Gracias aos 4, a semana que ven máis Vigo Debate, os esperamos. Adeus.